Cousa moi fina non era, Non. Porque Está feita de moitos anos que eu xa casi nen recordo. E non recordas o ladrillo? Colocar ese ladrillo así tan Sí, torto? eso fixo o meu marido, pero non era albañel. Notas. Bueno, polo menos aguantes. Sí, tampouco lle quixen dicir nada á señora do Piar, como dixo que o fixera o marido, pero xa case é máis difícil facelo así torcido ca facelo ben. Albanel non era, e os plomos tampouco parece que llos puxo. Non debía de ter nivel. Non. A ver, mira, está aí, está ben, o que pasa que é unha pena porque é unha casa tradicional que se ve que ten moitos anos. Moitos anos. E, bueno, ten detalles pois, que están mal. Esta casa é moi bella. É dos meus avós, que teño pensado que teño creído que é da... porque me falaban moito da bisabuela. Eu a bisabuela sí que non a recordo. A casa vese que é moi antiga, pero todas as reformas que lle fostes facendo, pois están mal feitas. E eu creo que xa non é só isto, que aquí estamos no patio, pero por detrás tamén estaba bastante parcheada. Sí. Creo que podíades casi tamén ir vela, botar un pouco de contas de canto Pois vamos a mirar. ladrillo hai aquí que recebar, Bueno, vamos a mirar por detrás. aí arriba logo. Ben, os obreiros van ir a ver a parte de atrás, onde están os ladrillos sin revestir. Ríamonos un pouco co pilar, non? Que non está aplomado, certo. Está en ladrillo, na fronte tes ladrillo aí, esa ampliación que é un baño. Tirouse a pared para ampliar o local para unha cociña de ferro. Esa é unha cociña de ferro, levará aí feita moitos anos. Pois sí, bastantes. 50 e pico, sí. 50? E pico. Pois mira, co ladrillo ainda non envelleceu moito. Se o revestira, que pouco traballo Pero máis non era... había presupuesto. Eu eso entendocho, pero con 50 anos, que non houbera un momentiño para poder traer un saco de cemento e un home para recebar eso... A ver, Rosa di que en tantos anos que fixéramos pouca cousa. Pero si fixemos. Puxemos o tellado, puxemos as ventanas, que si custou bastante diñeiro. Bueno, pois aquí, recebar esa parede, non sei, esa chimenea igual tamén facerlle algo, os recercaos das ventanas, habrá, bueno, non sei. Principalmente o que hai que arreglar foi o que fixeron eles, o que foron añadindo tabiques de ladrillo que deixaron á vista e pouco máis. E logo aquí non queres cintar tanta pedra que tanto che gusta e non queres cintala. Sí, se botamos aquí 2 meses, casi podemos encintar media aldea. Eu dixenlle de rexuntar a pedra nesta obra porque eu tampouco vexo moito traballo. Sempre está queixando que é moito choio e agora dice se nos poñemos a rexuntar a pedra, este tipo non é que non tenta. E a parte que a casa ten a pedra toda moi pequeniña, se te posa a rexuntala, vas ver máis cemento que a pedra. Bueno, pois iremos vela por diante, porque aquí taparon a parede, tampouco é moito. Sí, aquí nada máis que recebar eso, a ver por diante como está. Se non quer rexuntar a pedra, pois, non sei, axudaremos a Laira a pintar os portóns e a Carles a cortar a madeira, porque outra cousa. A chapa do frontón, explícame por que está aí que non pinta nada. Sí, porque se metía agua moito para dentro. Chovíavos Pero moito. agora, mira, ben ves que cae aquí no bordillo e todo está cheo de musgo. Por eso hai tanta chapa, porque hai poucos profesionales, non hai carpinteiros, non hai albaneles, non hai fontaneiros, agora falta de todo. Entón, ladrillo, vale? Ímolo a recebar nun morteiro en cor que vai acorde coa pedra. E a chapa temos que intentar camuflala polo menos. Isto, eu para min aquí ves un panelado de madeira, intentar rectificar un pouco pois, os desplomes que, por exemplo, hai nos piares, que ao mellor pois, con un revestimento pois, podemos conseguir corrixilo. É dicir, con traballos que nos dean tempo nos 5 días, facer que a túa casa recupere pois, esa belleza de unha casa tradicional. Agora tamén me din que a chapa que ten aí ao tellao, que está moi fea, poden aforrar, se queren, de madeira, porque pois, parece que queda máis bonita. Mira, hasta tes aquí un forno. Pois Non sí. sei se utilizas. Sí. Ah, mira, ten aquí... Utilízalo, sí? Sí, É abre, grande, non? abre, sí. Ai, carai, é moi grande. É moi grande, sí. Ai, aquí para facer... Podes asar un carneiro inteiro, Sí, todos os anos se asaba. Sí? Que non calentaba era o meu marido. O forno, que é outra cousa bonita da casa, é moi antigua, que eu non o recordo facer. E ten a pedra da boca que gretou por o medio. E eu teño medo que caiga a pedra. O que teño claro é que hai que recuperar o uso deste patio que é maravilloso, organizar un pouco a leña e que ti podas disfrutar aquí. E por eso eu vexo bonito de facer esta obra, pero son moitas cousas, moitas, e aínda non vin a parte de atrás.